Caronte. Foi pintado no ano 1947 por Isaac Díaz Pardo, seguindo a técnica de óleo sobre lienzo. De temática clásica, representa, como o seu nome indica, a barca de Caronte, que segundo a tradición transportaba os mortos ahogados coa súa barca, cruzándoos polo río que se atopaban ás portas do mundo subterráneo. Os mortos debían pagarlle por este servizo un óvulo que os vivos previamente lle colocaran na boca. Isaac Díaz Pardo resolve esta obra de gran formato logrando a perspectiva mediante a superposición de figuras e o tamaño destas, sendo máis pequenas ou situadas nun segundo plano e tamén máis escuras. Realiza un estudo anatómico das musculacións dos homes, mentre que as figuras femininas teñen unhas formas máis redondeadas, sen chegar a ser blandas. Co detallismo da musculatura crea unha tensión de forzas, axudado tamén polas diagonais que forman os homes que tensan as cordas, cuxa disposición parece tomada do martirio de San Felipe de Ribera, e a disposición dos homes que sosteñen as varas, que nos remiten á rendición de Brera de Velázquez. Estes claros referentes evidencian as fontes de inspiración de Díaz Pardo, e son unha homenaxe aos grandes maestros da pintura española. A paleta de cores que utiliza baseas en colores terrosos e neutros, sobre as que destacan verdes, vermellos e ocres para detalles puntuais, unha tríada cromática característica do Greco.